Ola, moi boas noites, son Drenian para Esbardallando. Hoxe, a pesar dos cortes técnicos e moitos inconvenientes, temos a sorte de poder contar con nós, con Andreat Moll, Sergio, moi boas noites. Hola. Nada, estamos un pouco retrasados no programa do mes de abril, verédelo xa en maio bueno, que comentamos, todos sabemos o que está pasando no país, o problemas cos cortes de luz, ou algúns problemas na rede de Discord, pois nos un pouco tarde a entrevista, así que este mes que o mes no que temos o Día das Letras Galegas, mirando polo lado bo, teredes doble entrega de Esbardallando. E nada, moi boas noites, Sergio. Boas noites. Queres presentarte un pouco, falar... Sí, bueno, son Sergio, o tema creativo por internet e tal, móvome co nome Undead Mole, bueno, ademais de participar en Irmandades do Dado, na canle de Discord, dirixindo partidas de vez en cando, pois escribo tamén as miñas propias aventuras de rol e cousas así similares. Pouquiño máis. Un poquinho máis no tema de rol. Bueno, neste programa, como xa fixemos un par de acercamentos, ti da verdade que os primeiros que non che pilla tan sorpresa, temos unha especie de tradición, que nos facemos de un convidado para outro, facemos unhas preguntas que se fan a través das entrevistas. No teu caso é un pouquiño especial, porque o programa especial do Día das Letras Galegas gravouse antes desta entrevista que estades vendo hoxe. Entón, a túa pregunta ven directamente do futuro para poñernos Back to the Future. Doc, chamando a Doc. Bueno, como te decía, esta pregunta ven directamente do futuro, pero non che vamos decir quen a fixo, porque eso saberase cando estea disponible o novo episodio do especial do Día das Letras Galegas. Ok. E as preguntas que estes convidados, convidadas ou convidades teñen para ti serían: en rol, teatro ou o que sexa, di un resumo da escea do que máis orgulloso esteas. E máis orgulloso este. No teu caso como director, algunha Sí, propia... pois mira, agora que eu penso... non son moi de planificar escenas ni nada, son máis de improvisar, pero sí que véseme a memoria xogando D&D, xogando a campaña esta prescrita do Golpe dos Dragóns, de Waterdeep. Fixen aí como unha... porque retoquei na moito, porque non me gustaba moito como estaba escrita esa aventura. Así que houve aí como unha especie de encontro a tres partes entre os personaxes dos xogadores e outras dúas faccións nun cementerio. E a miña idea era que acabara, pois, eso, nunha pelexa e digamos que dinlle as ferramentas necesarias aos meus xogadores, sin eu sabelo, para tallar o tema pola vía rápida con un barril de pólvora, digamos, e iso trouxo despois consecuencias que non me vou poñer a explicar porque Unha serie me, de desastrosas consecuencias, sobre todo para ti como máster, ¿no? sí, optaron polo terrorismo, digamos. E nada, eso. O tipo de aventuras que soy dirixir eu non son moito de fiar tramas e de vou facer isto porque ou tampouco moi emocionais, entonces o único que se me ocurre é tema de acción, ¿no? De cousas que quedaron guais e que os meus xogadores me recordan de vez en cando. Esa é, para min, unha das partes máis bonitas de ser director de xogo, cando os teus propios xogadores non se esquecen desa partida, recordan ese momento épico e algo que queda nas anécdotas. Sobre todo cando é algo que está improvisado, que ao final ocurre porque tiraron eles por donde quixeron ir e xa está.
A segunda pregunta que nos deixan para ti sería, crees que hai algo que poderías facer algunha cousa máis polo rol en galego e non estés facendo actualmente? Sí, sí, claro. Pois mira, é unha cousa que xa comentamos máis veces, ti e eu, o tema de escribir as aventuras que fago en galego, que publico. Ao final hai esta batalla interior que supoño que moitos teremos de fago as cousas en galego e colaboro a hora de difundir o idioma, o uso do idioma no hobby, ou tírome hacia o castelán para que a xente para que chegue a xente, a canta máis xente mellor. Nunha persona, ou seja, nun caso como a min, que é unha cousa como moi minoritaria, apenas teño público e teño sorte de ter 4 visitas escribindo en castelán, pois escribir en galego sería significaría que non que non viran o que eu fago ninguén. Pero claro, que deche esa cousiña de O público redúcese para a xente drásticamente. galego falante, pero, Sí, bueno, quen sabe, moitas veces, a veces das no clavo e xusto é o idioma o trampolín que che lanza. tamén podería ser. E ademais tes esta opción, o que pasa que sería máis traballo de facelo todo por duplicado, facer en Claro. castelán e facelo en galego. Sí, E, bueno, realmente non fago tamén tampouco fago as cousas en inglés porque porque non me dá o coñecemento no idioma, que senón tamén me gustaría facelo en inglés, a ver. sí, tamén é o inglés sempre é unha lingua que É onde máis consume bastante. se move a xente o tema da rock. Pero claro, en fin, estaríame alonxando ainda máis do, do galego, digamos. Bueno, hai xente, nos nestas entrevistas ou da xente que falamos ou posibles convidados e demás, hai xente que nos di que, digamos, por decilo no término actual, sería esquipea directamente o castelán e traduce aventuras directamente do inglés ao galego directamente. O sea, se non pasa polo paso do castelán por las cousas que sempre que hai unha traducción, bueno, ti sabelo ben, sempre hai unha traducción perdense matices, certas cousas polo camiño, Mm. entón a xente para traducir ao galego vai directamente á fonte do inglés e traduce do inglés ao galego en vez de da versión castelán. Sí, ten sentido, porque estás metendo outro filtro aí no que se van perder cousas. Ah, Si vas de inglés a castelán e de castelán a galego, sempre se van perder cousas. pois nada, aquí hasta aquí as preguntas do futuro, da especial por agora sorpresa da Día das Letras Galegas. Nada, bueno, contar un pouco que hoxe temos aquí a Ández Mole un pouco por causas do destiño. Fai pouco que temos unha campaña aberta, el é o meu máster na súa propia campaña de marexada no bosque profundo, na canle de Irmandades do Dado, que está moi relacionada con o noso programa. Bueno, falando desta aventura, na sesión cero, días arriba, ou compañeros que xogaron antes esta aventura, falounos Sandet de que el tiña un par de aventuras publicadas e incluso algún premio na algunha editorial, e aproveitamos pois como é unha das persoas bastante activas dentro do servidor de Irmandades, e sempre está a propoñer partidas ou as súas propias feitas. Bueno, ofrecimos ya a ventana un pouco aquí para poder mostrarse no noso programa. Bueno, tiñamos a curiosidade que sería como comeza un xogador ou director a escribir as súas propias campañas e a presentalas a concurso. Mm, no meu caso, estive pensando estes días como carallo empecé a facer isto. Como me metí Eh, nesta? Creo que foi, porque eu comecei a xogar bastante tarde, con 20, tiña 26 anos ou así. Eh, e deume por empezar a facer os meus propios mapas, porque a mí sempre me gustou debuxar.
Empecé a facer os meus propios mapas, comecei unha primeira campaña, típica primeira campaña que comezas cos amigos e son 3 sesións e a campaña acabase. Pois fixen aí como un mapiña e tal, empecé a facer mapas. En ese momento estaba metido nun grupo de Dungeon World en castelán e había máis xente que se movía no tema de facer aventuras e tal. E xunteime con dous rapaces para facer varias aventuras. Fixemos varias aventuras e o único que fixen prácticamente foi unhas cantas ilustracións e despois os mapas. E a raíz diso sí que empecé a darlle voltas ao tema de comezar a facer unha aventura eu mesmo e lanceime. Tuve unha idea a través dun debuxo que fixen pois, un día por casualidade, fixen con perdón, unha merda vivinte, basicamente, como un zombi, pero unha merda. E dixen, por que non fan unha aventura sobre merdas vivintes? E dai se leu a primeira aventura que publiquei, que se chama Copromante, que vai diso, basicamente. E xa a partir dese momento, pois, deuseme, pois, por escribir aventuras eu mesmo. Un motor moi grande para as aventuras que teño escritas foi o reto Dungeon 23 que se fixo en Twitter, non recordo como se chama o fulano que a propuxo, pero bueno, consistía en facer ao longo dos 365 días do ano unha mega mazmorra, non? E eu, en vez de facer a mega mazmorra, fixen unha aventura por mes. Cada aventura tiña unha entrada por día, dependendo dos días que tuvera ese mes. E acabei con 12 aventuras. Entonces teño aí unha libreta chea de aventuras que, que é un... como se di? Un A compendio. palabra. Non, un compendio non. Como, digamos, un backup, unha reserva que teño aí para ir tirando. E, de feito, hai, xa, desde que fixen ese reto, creo que non volví a escribir nada porque estou pasándoas todas pouquinho a pouco ao ritmo que eu podo, pasándoas a digital e publicándoas en itch.io. Sí, aquí no, logo cando a entrevista este publicada na nosa canle de YouTube, por aquí abaixo deixaremos un pouquiño o que as redes onde Sergio comparte pois as súas propias aventuras ou sobre tedes na canle de Irmandades do Dado para vivir en primeira persona as súas propias partidas que ainda nos estamos por rematar, pero podo decir que merecen moito a pena. E además eu intento ir enlazando. En canto remato unha, ofrezo outra. Sempre hai veces que non podo e tal, pero intento facer así. E como é este salto, xa falamos tamén en algunha ocasión, este salto no que un di, porque sempre está esta síndrome do impostor que ten as 4 carallados ou como dixeche a merda vivinte, como esta merda vou a presentar a algún lado. Básicamente. Non sei. Eh, a verdade é que no tema do rol e de escribir e de ese tipo de cousas nunca tiven moita vergoña, nin o sea, non me dá reparo publicar calquera merda que se me veña á cabeza. Sí que estou con esta mentalidade de, pois, quizáis que che dixen a ti de feito, cando me propuxache facer a entrevista, en plan, solo son un fulano que escribe tonterías e as publica en Twitter ou en Twitter en Itch, como pode ser, como hai un montón de xente, non? Entón, eu creo que é eso, en plan, plantexarte, non tomarte en serio, eso, plantexarte que eso, eres simplemente unha persoa máis publicando cousas en internet e xa está, basicamente. Sí, E non... hoxe en día... Di, Sí, di. termina, termina. Non, non, di. No, hoxe en día temos para ben e para mala sorte do altavoz que son as redes sociais, moita xente publica o primeiro que se lle ven pola cabeza, por que non vamos publicar as nosas aventuras ou as nosas partidas ou... Claro, claro. E sobre todo si tes esa mentalidade
feito en casa e non partes da mentalidade de, bueno, pois vou intentar facer negocio con isto, porque aí xa te estás metendo nun berenjenal, pois tampouco pasa nada porque publiques o que a ti che pareza e o que a ti che guste, basicamente. Bueno, sí que é certo que, por exemplo, con Copromante, pois como unha temática un pouco peculiar, pois sí, o que me sí que me plantexei, pois igual non lle gusta moito a moita xente isto, resulta desagradable ou tal, pero dixen, e que máis dá? Si o leo unha persoa xa me chega. Simplemente con publicalo xa me quedo a gusto. Sí, E non simplemente necesito con que máis. salga adiante, polo Mm. que teño visto, es un par de mesas, ¿no? Completadas esa aventura en Irmandades. Irmandades... En Irmandades xogámola dúas veces, pero a primeira non a rematamos. Eso rematou. Pero si fai pouco, antes, bueno, antes da que estamos xogando agora non, xoguei esta que estamos xogando outra, e antes desa xogamos co Promante, e foi perfectamente. Pois nada, e sempre hai xente eso que o tema apúntase, gustalle e adiante, porque non? Sí, ademais, que en internet sempre vai haber alguén coa mesma coa mentalidade suficientemente parecida a ti como para que lle guste esa cousa extraña que acabas de facer. O sea que non hai problema. Quería preguntarche tamén, a de Copromante, non sei que sistema leva, quería preguntarche polos sistemas. Nós estamos xogando a Marexada, estamos xogando co sistema de Cairn, da segunda edición. A verdad que eu é a primeira vez que toco este sistema e estáme gustando bastante. Creo que é parecido a Dungeon World, que comentaches antes, xa tiñes experiencia. Sí, a ver, Que sistemas? eu tampouco son de ter moita experiencia con ningún sistema en concreto, porque tampouco xogo tanto e como vou saltando de unha cousa a outra, tampouco é que teño unha gran experiencia con ningún sistema. Con Kern creo que xoguei as dúas veces que xogamos Marexada e outra máis, non xoguei máis. E o mesmo se pode decir do resto de, de sistemas. O que máis xoguei foi D&D quinta, porque foi cando comecei, que fixen o típico de que pensaba que só existía dragóns e mazmorras, e dai empecé a investigar, pero sí, non teño unha gran experiencia con ningún sistema e tampouco me caso con ningún a hora de escribir as miñas aventuras. Copromante, se non recordo mal, está escrito para a vella escola, ou vieja escuela, e Marexada originalmente tamén estaba escrito para a vieja escuela porque o concurso era dos que fixeron os chicos de vieja escuela, non? Non o iba a facer con outro sistema. Pero actualmente as que estou sacando agora son como se di, agnósticas, non levan ningún sistema Anclado. asociado. Sí. Fixen como un sistema propio, bueno, non propio, choriceiro a un creador de YouTube, non me acordo como se chama. Gustan moito as súas aventuras, pero nunca me acordo como se chama. É o autor de Dragon Town, que eso fixo o seu propio sistema para as estadísticas dos inimigos, tamén agnóstico, e eu collina, gustoume collina, camille un par de cousas que non me chamaban moito e é o que estou usando. Bueno, aparte dos sistemas, como nos comentabas, comezaste a xogar, bueno, en torno aos 26 anos, similar, imagino que, como moitos de nós, comezarías a xogar en castelán, probablemente, ou incluso en inglés. Mm, Cando é o momento que das o salto ao galego e dis, por que non en galego? é curioso, porque eu empecé a xogar co meu grupo de compañeiros da universidade e é certo que eu era o único galego falante e sí que as partidas eran en castelán. Pero diría que non empecé a dirixir en galego hasta... No, diría no, estou seguro de que non empecé a dirixir en galego hasta entrar en Irmandades do Dado.
porque eu tampouco, ou seja, ao vivir nun pobo tampouco teño donde con quen xuntarme para xogar a rol. Ao final tiras de internet e eso, topei con Irmandades do Dado e vin que era en galego e dixen, vamos, para dentro. Perfecto, sí. Sí, ainda que tardei en participar no servidor, estaba un pouco de stalker ao principio, pero despois sí que xa me animei e xa pareceu unha oportunidade estupenda para poder xogar en galego. Que pensaches a primeira vez que viche xente xogando en galego? Chamouche a atención? Ou No, dixeches, hostia, por que non se me ocurreu antes, como foi o meu caso? a ver, no, a ver, é que, claro, eu xa non xogaba en galego non por nada, sino porque non o meu grupo de amigos falando todos en castelán, non me vou poñer a dirixir tamén en galego, porque eles normalmente non falan galego. Pero tampouco me sorprendeu, sí que me pareceume primeiro unha idea moi original, unha moi boa idea e unha oportunidade para un pouco desempolvar o galego un pouco máis dentro dun ámbito de contar historias e cultural, porque era o que falábamos o outro día, que cando falas galego, ainda que fales galego día a día, como falo eu, falas galego a un nivel a nivel cotián, non? Pero ao final, a non ser que che guste un tipo de digamos, a non ser que consumas un tipo de cultura moi específica que está escrita ou doblada ou que sexa en galego, ao final estás consumindo todo iso, toda a cultura, en castelán. E a min polo menos faltame moito vocabulario eh, maneiras de saber expresarme en galego, a pesar de que eu falo en galego normalmente. Sí, a verdade é que a práctica sempre, ademais, como o galego é un idioma para min, eu considero o galego un idioma moi rico porque dentro da mesma rexión que non somos tan extensos, vas de Lugo a Ourense ou a Pontevedra, a mesma cousa chamase completamente diferente. Sí, sí, sí. Bueno, inda que moitos da nosa xeración crecimos sí que co fantasía ou os debuxos animados dentro do Xabarín Club, moito E o Xabarín, a verdade é que fixo aí unha labor bastante dura, eh? sempre como para a fantasía ou estos termos sempre parece que nos falta un pouco Mm, de soltura que realmente se colle xogando sí, sí, e como di sí. unha compañeira que estuvo no primeiro programa, Meiga dos Corvos, mandámoslle desde aquí un saludo por unha serie de circunstancias que tuvo nestes días, mandámoslle un abrazo moi afectuoso. Como di ela na súa firma, a única lingua mal falada é a que non se fala. Mm, sí, sí. Sí, porque sí, hai moita xente que como que ten reparo a empezar a falar galego por iso de que te vas a equivocar, de que non vas a ver moitas cousas e tal, pero hai que pensar que realmente, como un todo, o maestro farese coa práctica. Hai que falalo, non? E eu, a verdade é que en Irmandades estou atopando con que en cada partida sempre saen expresións, palabras, cousas que a min en galego que a min nin me soan, vamos, e aprendes cousas. E vas collendo soltura. Sí, nesta sesión de marexadas, sen entrar dentro de moito spoiler, non sei como caímos, bueno, nunha charla dunha disciplina olímpica que é o lanzamento de xabalina, misteriosamente no grupo, ainda que parezca algo normalmente estrano, casi todos coñecíamos a alguén que participara, que usara, que seguira esta disciplina olímpica e foi como, ti tamén, ostra. Parece mentira que se dera a casualidade de que todo o mundo decíamos a alguén, pero non estamos seguros do término para empregar
Era para Xabelín. Xabelina. Sí, na anterior partida creo que foi, non, na anterior, na de Copromante, na última que xogamos, e os búhos, digamos, sempre os chamei mouchos. Pensaba que era o termo máis correcto. E resulta que un dos chicos dixo, no, no, é que moucho realmente o termo máis aceptado é, e eu agora mesmo non recordo que termo é. E foi comprobei no dicionario online de galego e sí que salía ese termo como máis correcto. Eu non o escoitei na vida, nunca, nunca, nin por aquí, pola miña zona, nin en televisión, nin nada. E sí que salía como... Dice que vas aprendendo cousas. Sí, o único, o máis, digamos, ás veces o dicionario o galego normativo alónxase un pouco do que realmente se fala na calle, E pero do que é a realidade, eso sí que é certo. neste tipo de cousas acudimos, por exemplo, acudeme a min a memoria ahora mismo pues, o conxuro, no? Sapos, mouchos, coruxas, como o máis coñecido, no? Digamos. Mm. Inda que non sexa o máis correcto, quizá. Sí, sí. Sí, digamos que... Sí, como que o normativo como que se alonxa un pouco do que se fala a pé de rúa, que moitas veces ten como mestura moitas expresións de castelán, moitas palabras de castelán, despois de o que decíamos, dependendo da zona, pois dixe unha cousa ou dixe outra e non todas están recoñecidas. Pero bueno, ao final normativizar a lingua eu creo que é necesario, pero claro, sempre te vas a topar con este tipo de cousas. Sí, unha norma sempre é necesaria, pero bueno, ao final as linguas son unha entidade viva que avanza Mm. e hai que seguir un cauce, porque, por exemplo, nós temos no galego, no? O galego máis, non sei como é o término, máis, por decirlle, típico, e logo está o galego lusófono, da xente que se acerca máis á pronunciación ou ás traduccións do portugués, non sería como, non sei ben como chamarlle a outra contraparte, pero sí que, inda que se entenda, hai diferencias nunha fala a outra. Non sei, foixeme a palabra que decías. Lusófonos son... Como se lles chama? Non me acordo. Sei que hai unha palabra para para denominalo, pero non recordo. E dentro, bueno, así, entrando un pouco máis na típica entrevista como tal, ahora que estivemos literalmente facendo honor ao nome do Esbardallado. programa Esbardallando, como definirías o teu estilo de dirección de xogo? Ou de escritor? Eh, meu estilo é un pouco, digamos, pois che dicía de non ter medo e facer as cousas un pouco de andar por casa, pois un pouco así. Eu comecei con Dragóns e Mazmorras. Dragóns e Mazmorras é un sistema que para polo menos para min como novato levoume a pensar que había que sobrepreparalo todo e ter todo super super controlado e tirarte horas preparando as cousas e tal. E pouco a pouco coa experiencia fun aprendendo que canto máis aforres en, polo menos eu, canto máis no caso concreto meu, canto máis aforre en preparación, simplemente preparar o básico e despois deixar o resto a improvisación, mellor. Entón, eu intento ter as cousas un pouco preparadas ao principio, se a aventura vai ser curtiña dunhas poucas sesións como a que estamos facendo agora, e intento eso, preparar un pouco ao principio e despois olvidarme o máximo posible para así non intentar controlar o que está pasando no medio da partida. Intento tirar con iso. Un Porque ao pouco... final cada grupo é un mundo, ¿no? Como nos Sí, comentabas. sí, eu creo que últimamente como que me encadro un pouco máis no tema do OSR, que está moi en auxe agora, o Old School Renaissance ou como lle queiras chamar, o Revolution ou o que sexa, que é un pouco volver
a non tanto centrarse nos personaxes como a centrarse na exploración e na aventura, simplemente. Un pouco como típico como se xogaba ou como se di que se xogaba cando comezou o hobby. Penso que é unha maneira de xogar que me dá máis liberdade e non fai que me obsesione tanto coa preparación. Sí, a verdad que moitas veces a aventura, inda que ti como máster intentes preparar, esperar unha cousa, pois de cada xente vai che tirar por un lado, vai ir querer ver algo que non tes preparado, esa porta que nunca se abriu, que non existira e se deu por feito que sí. E ademais, que ten unha cousa boa, si, si eres de repetir aventuras con grupos distintos, vas sacando cousas da, da aventura da vez anterior, do grupo anterior de Marexada, pois fun sacando cousas para o que estamos xogando agora, e do que saleu agora, pois se a volvo a xogar, pois para o próximo grupo meterei cousas que pasaron aquí que foron totalmente improvisadas. Por exemplo, o gnomo este co que vos atopastes, ese gnomo non sae Nunca estaba ali. ningún lado, pero bueno, saleume nas tiradas aleatorias que vos cruzabades cun gnomo e dixen, pois, pa diante, veña, e xa está. Tamén ten unha cousa, escribir as túas propias aventuras ten unha vantaxe, que como xa escribiche xa sabes o que é, non hai que estudialas nin preparala tampouco moito. Eu desta aventura, pois, o que había que saber xa sabía, e xa está. Un pouco, quitaste o traballo que faz ao principio escribíndoas, quítalo despois na preparación. Creo que é unha vantaxe tamén. Sí, pero ao final o teu propio mundo, a túa propia aventura, dirixir a ti. Si algo che cuadra, sempre podes facer o encaixe de camarillas, mover un par de paus e axustar, porque, Sí, básicamente. como decían no Básicamente. anuncio Di. do xogo de mesa, o xogo é meu e aceptamos pulpo como Claro, animal de compañía. claro. E si estás acostumbrado a improvisar, porque ao final o tema da improvisación tamén é como un músculo, valo entrenando, pois xa o tes todo. O sea, se escribiche ti a aventura e estás acostumbrado a improvisar, xa tes aí ferramentas para ir tirando sin ter que preparar nada demasiado. Me gustaríame preguntarche tamén desde a curiosidade que me dá, porque falamos antes que as túas aventuras son, digamos, multisistemas, o sea, podes adaptar ao sistema que estés xogando. Cuadran bastante pola experiencia que estamos tendo, porque encontreime con varias persoas, varios xogantes, no, é que eu sempre D&D, ao final intento ir cambiando porque me gustan máis outras cousas, pero toda moita xente di isto e di, no, é que eu vou máis a narrativa. Ao final, con grupo de xogadores dentro de Irmandades, porque casi todos están aí dentro, un grupo de xogadores que norm, digamos, tiran ao narrativo, tiranche do carro, vaise movendo a aventura. Moitas veces as tiradas casi nin fan falta. Al final o sistema, por exemplo, eu quería probar Cairn e realmente non me estou dando nin conta máis que na creación do personaxe. O sea, penso que chegará o día que recorde esta aventura e diga, esta aventura en que sistema foi? Espérate. Que xogamos. Bueno, tamén é certo que Keiron é moi sinxeliño, é sinxelísimo. A primeira versión, a primeira edición, que tampouco é que cambiara moito na segunda edición, só que meteron máis cousas de crear mundo e tal. Non sei se son 8 páxinas ou así. Non é nada, é super simple. Ao final, con tres tipos de tiradas e pouco máis, vas tirando. E E ao final eso, aquí... Sí, se, termina, se, termina. se tes un grupo, como dis ti, como sodes vos, de feito, que está acostumbrado a un pouco tirar do carro tamén, a ter esta narración compartida, non deixarlle todo o máster e tal, vai todo como a seda. Eu, se topo con xogadores así, eu agradezo moitísimo, porque Sí, é unha experiencia totalmente distinta. me gustaríame fiar unha pregunta con outra e tamén sacando un pouco desta experiencia e das nosas charlas de pospartida,
non sei como denominalo, gustaríame falar, bueno, como se, facendo un símil de fútbol, inda que moitos non somos moi futboleros, ese tipo de xogador que xa, eh, como Guardiola lle decían, no? Que xa se veía cando este home xogaba que iba a ser un bo adestrador porque era un cerebro dentro do campo. Gustaríame preguntarche pola figura do noso compañeiro que xa estuvo aquí en Esbardallando por Sherwood, porque falamos que é unha persona co que dá moita ledicia encontrarse en partida porque para ti como director do xogo é como ter un segundo director infiltrado no grupo Sí, que sí, tira sí. moito. Sí, é como ter aí un auxiliar de dirección de xogo. Era a hostia. Eh, claro, que Sherwood ven de Dungeon World. Dungeon World é un xogo que fomenta moito o tema da narración compartida e de que todos os xogadores porten algo e tal. De feito, creo recordar que no grupo este do que che falaba de Dungeon World, onde comecei con estes dous rapaces, creo que estaba Sherwood tamén. Creo que non interactuamos moito, pero sí que creo que estaba Sherwood. E Sherwood dirixiume tamén Dungeon World e tal, e ten unha soltura xogando Dungeon World que é a hostia. A min Dungeon World sempre me parece un xogo super difícil de dirixir, porque sí é narrativo, pero tamén ten así as súas normas e creo que para o director pois pode ser un pouco difícil, pero Sherwood ten unha soltura maravillosa. E cando te atopas con el como xogador, tamén é unha maravilla, porque se te olvidas ti de algo, non tes ti algo en conta ou tal, e el está aí para botar unha mão, ya que moi ben xogando con el, tanto como director como xogador. Aproveitamos mandarlle un saludo, unha aperta, sabe Saludos, que o Xerbo. temos sempre moi en conta. Bueno, pensas que isto é único algo desta persona ou encontraches máis xente así neste perfil? Eh, sí que me atopei con máis xente. Eu creo que eso depende tamén moito dos, do tipo de xogo que estés acostumbrado a xogar, de si é máis potencia máis o tema narrativo non digo que unha maneira de xogar sexa peor que a outra, pero sí que se nota moito a hora de eso de que cando eres director poder descargar un pouco da responsabilidade nos xogadores e que eles como que respondan e axuden. Pero sí, e ademais sempre hai xente máis tímida, que lle custa participar, meter baza, e outra xente que o leva como un pouco máis natural e colabora e axuda de maneira, digamos, un pouco innata. Eso depende. O tema dos xogadores é un mundo tamén. Outra das preguntas que temos aquí, digamos, máis no script, eh, dentro da túa caixa de ferramentas de máster, por decirlo de alguma maneira, tes algún truco ou técnica para manter a narrativa de forma envolvente ou deixas fluir? Mm, Mira, vou dicir unha cousa. Eu se teño unha caixa de ferramentas de DM, é a típica caixa de ferramentas que está nunha esquina olvidada, toda feita unha merda, con todo desordenado. non, nada do que fago mentras estou en partida normalmente moi poucas cousas é consciente. Eu creo que un pouco deixarse levar e pouco máis. Sí que de xogar Dungeon World eh, sí que aprendi un pouco a iso, a intentar facer preguntas para que os xogadores xogadoras eh, eso, participen na ficción e metan un pouco de baza e non chegar eu e impoñer as escenas e o meu mundo e xa está. Daño igual como, non sei como xogo está ben, pero como manual de boas formas para DMs e xogadores a hora de facer cousas narrativas é maravilloso. E é o que me ensinou. E despois sí que a hora
plantexar igual tramas, que sí que xa non o fago tanto, pero sempre axuda o tema das frontes e todo iso, como que daño volta en un sistema para plantexar eh, ameazas e tal sin ter que crear ti unha biblia, unha historia, non? Para facelo de forma orgánica. Iso sí que o teño un pouco presente, pero normalmente improviso casi todo, creo. Por a parte do que improvisas, imagino que nas túas aventuras e tal sempre terás uns cantos NPCs fallados por aí, ¿no? Sí, ademais creo que unha cousa que me gusta facer é polo tipo de cousas que eu escribo, é ter NPCs que sexan un pouco estrambóticos ou estrafalarios. Porque sempre tiro, quizás inconscientemente, o tema de cousa un pouco cómica e tal, pero sí que atopo que NPCs que sexan así un pouco, que chamen a atención, que se salgan da norma, son máis fáciles de recordar e é máis fácil que os xogadoras que irán interactuar con eses NPCs. Ti se te atopas, si, por exemplo, chegas a unha cidade e te atopas co típico ferreiro petado, con mala hostia, pois traballando sempre e non lle engades nada, pois é máis fácil que a xente se olvide del. Si o faz, eu que sei, pois que sexa, non sei, Peculiar. simplemente igual ese ferreiro, tal e como che acabo de escribir, pero é un gnomo, xa é un tipo pequeno, petao, xa chama un pouco máis atención. Ou facelo hippie ou algo así. Darlle unha maneira de falar peculiar e tal. Creo que o tema dos NPCs é unha cousa que moi útil para mover as partidas. Ou desaparecelo por completo e deixar a muller no seu sitio, ¿no? Eso mesmo. Por exemplo. A mítica, eu que sei, pois o que fala, o que acabas de decir, a típica meiga, pois facer que este un pouco que este un pouco como se di, Dispersa. senil, pois e facer o tonto un pouco con ela e eso, improvisar así un pouco sempre a xente se vai acordar mellor dese tipo de cousas, eu creo. Sí, unha pregunta así divertida que a mí me gusta facer nestas alturas. Se ti foses, por exemplo, presentador dos Bardallando, a cal dos teus NPCs lle farías unha entrevista? Os meus NPCs. Eh... É eh... complexo. Ou se Teño... queres dun NPC do outro DM, se che é máis fácil de primeiras. No, meus, pois mira, o que falábamos de hippies, en Copromante hai dous digamos, son a figura do típico sabio que vive no medio do bosque eh, un pouco illado e eso que fai maxe e tal, pois en Copromante son unha parexa de hippies, dos señores hippies, que na última partida, na última aventura, cando os xogadores chegaron por primeira vez á cabaña donde viven, topáronse a un deles asoleando, non sei como se di, asoleando o seu cu. esta práctica que a xente se pon o cu cara ao sol para describínlles como que vía unha criatura extraña no chan mirando hacia o sol, fixenlles crer que se viña un encontro, o pícaro como que se achegou xa coas dagas preparadas pola matojeira para ver o que era, cando se achegou atopouse que era un vello coas pernas abertas co cu mirando para o sol. Ese faría unha entrevista, teria que ser divertida. Sí, se divertida. Foi o ollo máis impactante dende Sauron nas películas, ¿no? Si, bueno, nesa aventura despois hai outro ollo tamén bastante interesante.
doutro máster, recordas así algún, ou levas tanto tempo como máster que che pillo desconectado? No, pois mira, dunha partida que xogamos de Dungeon World con, con Sherwood como director, había un xigante, córdome, que cada vez que falaba, como era que decía xa? Fin, fan, fun, facía como moi, como se di, moi de conto clásico rollo Irmáns Grimm ou algo desto. Era un xigante que falaba dunha maneira moi peculiar. Noutra partida que xoguei con el tamén había outro xigante, que era como unha especie de xigante de pedra que vivía, era como moi ameazador e tal, e despois resultaba que o pobre home levaba moito tempo solo e o que quería era un pouco falar. Este tamén lle faría unha entrevista. Había estar contento, ¿no? De si o que buscaba era Sí. interacción. Bueno, dentro desta tanda de preguntas, para a xente que comeza como director ou no teu caso escritor de aventuras, que consello lle darías? Pois un pouco o que falamos antes. Do por feito normalmente que a xente cando comeza vai comezar por D&D, porque é o natural, que ti non sabes nada de xogos de rol, pois o que sabes é dragóns, o que che sona é dragóns e mazmorras. Hai moita xente que non sabe o que é xogos de rol, pero sí que sabe o que é un pouco dragóns e mazmorras, achégase por aí. Eu diríalles que non é tan importante prepararse. Que non é importante prepararse e que non o tomen demasiado en serio. Que se deixen levar e que, como todo, como falábamos antes, é unha cuestión de práctica. Se ti te preparas demasiado, igual en cada sesión que vayas ter, te preparas pois 3 horas ou que sexa, basta topar con que a maioría das cousas que preparache non as vas poder usar porque os xogadores sempre van tirar por sitios que non contemplabas cando te preparache. Entón, diríalles eso, simplemente preparar o básico e aprender un pouco a improvisar, a deixarse levar, a non ter medo a seguir as tramas que xurdan das cousas que fan os personaxes, porque por menos para min é o bonito do rol, que entre todos, un pouco improvisando, saen cousas que non esperabas e que non te podes preparar. Así dentro, sen perder moito o fío da xente que comeza e da xente bueno, moitas as dúas últimas partidas que ofreciche, se non me equivoco, enfocáchelas para xente neófita no rol, como a súa primeira partida. E Mm, da que ao final hubo unha mestura. mm. Consideras que hai xente que ten medo escénico E, a ver, é o ou que lle normal, falta? é o normal. Eh, Incluso xente que é moi experimentada que antes de xogar pues nerviosa e tal. Pero eu creo que é normal. Hai xente que lle costará máis, hai xente que lle costará menos. Eh, Simplemente con que teñas presente con ter presente que non vai pasar nada, non estás facendo, é o que digo eu, non, cando xogar a rol non é facer unha obra de teatro de cara a un público de, que sei, 1000 persoas. Estás un grupo reducido, con xente que está aquí para xogar e, tampouco lles, igual son un pouco raro, pero tampouco o DM tampouco lles debe nada aos xogadores. É un xogador máis, unha xogadora máis, un xogador máis. Estades aí para divertirvos pasalo ben e xa está. Pero bueno, eu creo que sí, é normal ter un pouco de medo escénico, de nervios, pero eso, non ter presente isto que acabo de dicir, eu creo que se pode ir tirando. E a verdade é que non, ao principio sí, costábame un pouco, cando empecé a ofrecer partidas así de forma pública, con xente que non coñecía, así que me deu un pouco de reparo, me daba un pouco de reparo e tal, pero en canto
tanto bien que non pasaba nada, pois agora xa non hai problema. Sí, moitas veces é soltarse esa imaginación que cada un levamos dentro, moitas veces é como moi inhibida, é moi Mm, unha parte moi interna que dá como vertixe mostrar á xente, pero bueno, como xogador son bastante novo, apenas teño unhas cantas partidas e a verdad que para animar a xente a min gusta decir que eu levo 4 ou 5 partidas como tal é moi agradable porque moitos máster, pois como o caso de Undead, como o caso de algún máster máis e che digo, joder, e ti és novo, porque parece que levas moito tempo xogando non, que a ti non se che nota. Eu xuraría que por como xogas, eu xuraría que levas moito tempo xogando. Eu sei que... é sempre algo que tes aí, que ou vou facer mal, é o típico medo de ou vou facer mal, vou estropear a diversión dos demais, ou vou facer o chiste no momento equivocado e vou cagar a partida. E ao final moitas veces non pasa nada, moitas veces E, bueno, dar a ver, cun grupo seguro. claro, pero, a ver, é que claro, aí cando te metes, cando te estás metendo normalmente de forma regular a grupos de xente que non coñeces, que non se coñece entre sí, eu creo que hai que ter a mentalidade un pouco mm, de aceptar que hai veces que a xente non casa. Ti se te estás metendo pues, un día nun grupo, outro día con outro grupo, e así todo o tempo, con xente que non coñeces, pois sempre vas a topar con xente que pois, coa que te levas mellor, xente coa que te levas peor, ou non só iso. Xente coa que tes máis química a hora de xogar e xente coa que non. Entón é un pouco simplemente aceptar iso. Tarde ou temprano basta topar con xente que igual dis algo que non lle senta ben ou tes unha maneira de xogar que non está tanto na súa onda, pero é inevitable, é como un todo nesta vida. É xente coa que te vas levar mellor e xente coa que te vas levar peor. É simplemente aceptalo, vai pasar e tampouco vai morrer ninguén. Ou seja, non hai fallo tampouco. Máis alá de algún NPC, alguén que se cruce por ali de partida, non vai morrer ninguén. Claro, é que é iso, é non tomar as cousas tan en serio. Non... Neste caso, na túa experiencia como director, tanto como cando a xente é nova ou se traba, ou cando a xente non encaixa de todo ben en partida, ou tamén cando hai xente que quere como xogar moi en serio, ou xente que ten, bueno, como as túas partidas teñen un componente moi importante do humor, como balanceas un pouco ou equilibras esas tensións? Eh, eu creo que un pouco li fai pouco unha frase, non sei se viña non me acordo como era exactamente, ou seja, literalmente, pero viña a decir que eh, nunha partida de rol a xente vai ter moito menos medo a facer o ridículo, os xogadores van ter moito menos medo a facer o ridículo se o DM non ten medo a facer o ridículo. Entón, eu intento desde o minuto 1, pois, ainda que non coñeza a xente coa que estou falando, intentar ser cercano, intentar facer coñas e utilizar un pouco os contidos das miñas partidas para quitarlle peso ao asunto, como dixemos, como que as miñas partidas sempre teñen un pouco de humor e o fago tamén sin un pouco de maneira, sin darme conta, pois intento non sei se teño éxito, pero intento crear unha atmosfera un pouco de camaradería, de non tomalo en serio. E tampouco tuve en partida, nunca tuve ningún mal rollo, ni nada. Simplemente, pues, sempre te vas a topar con xente que participa menos porque é tímida e tal, e aí o que queda, pues, intentar facerlles preguntas e facer que
intentar facilitar que, pois, que participen, pero malos rollos de por sí ou xente que como que desentona moito, pois non atopei tampouco. Eso, intentar crear un clima de camaradería, de quitar un pouco de peso ao asunto. E intento que así a xente, pois, se solte un pouco máis. Para min xa de maneira persoal, o humor para min é casi imprescindible. A medida xusta depende moito dos xogadores, pero para min é imprescindible, incluso inda que a partida se volte moi seria. Para min un dos grandes esquecidos dunha partida de rol é a charla de antes ou a charla despois. Incluso inda que o humor non este presente na escena que toca ou nese, ter ou sacar unha anécdota, sacar algunha coña, por exemplo, na nosa partida en curso, bueno, estes resumes con unha música de fondo. Claro, iso tamén lle quita un pouco... É unha maneira de comezas a partida e estás dicindo aos xogadores, mira, estou che poñendo a música da Dragon Ball para que me fagas un resumo. Que... tampouco... A mí eso pareceu maravilloso. Non sei se é a primeira vez que o facía, se xurdeu aí, pero... No, eu fago... desde que comecei a xogar online, porque eu comecei co grupo da universidade e no grupo da universidade sí que xogamos varias veces en persoa, pero en canto empecé a xogar online sí que comecei a facelo. Eu pensaba que era super original e que era un xenio por vir con esta historia, resulta que falando en Irmandades hai un montón de xente que o fai exactamente con ese tema, ademais, con esa música. A verdad que a primeira vez que me toca o resumes ca música de Dragon Ball é un recordo da infancia e do Xabarín Clube ou incluso da familia, porque antes a tele veíase máis en familia, non agora que as series a ver unha persona así solo. A min a verdade gustoume moito, darlle tamén as gracias a Sherwood, que normalmente toma a voz cantante dos resumes. Si facer que alguén se presente voluntario para facer o resumo xa non é tan fácil, por moita musiquiña de Dragon Ball que lle poñas, pero bueno. E aparte é unha maneira de iso, de intentar que a xente faga un pouco memoria e ter fresco o que pasou na anterior sesión. Porque non sempre a xente toma notas ou o que sexe así, pois un pouco xa tes o punto de partida para seguir coa aventura. Pois nada, xa de cara a ir un pouco finalizando esta entrevista, si digamos como estiveches aí toda a entrevista na parte de respostas, si tes algunha pregunta para nós, que tes algunha curiosidade. Mm, a min gustaríame, o que pasa que claro, non sei se o falache noutras entregas do programa, pero gustaríame como se che ocorreu facer así un espazo para falar dunha cousa tan concreta como o rol en galego, ademais. Mira, pois isto xurde un día falando simplemente no Discord de Irmandades do Dado, os bardallando. Eu, ao formato de entrevista, a min unha das cousas que me gusta do rol, a parte das personas, son os NPCs, os personaxes. Sempre pensei que sería pois interesante coñecer a persona detrás do xogador ou detrás do director, porque é un hobby que se presta moito a facer a amizade, dentro do meu punto de Sí. vista. Non, sí, Sempre tiven para mí é fundamental tamén facer comunidade e coñecer xente, claro. sempre tiven esa inquietude en plan de, fixemos isto, decirlle ao director no post partida, oye, por que isto tal, ou como acabaríamos, ou what if, no? Mm. De Marvel. Entón, sempre tiña isto, pois así un pouco na cabeza, máis a título personal. E un día de charla, falando con Jess, máis
máis con Secho, na canle de Irmandades dado, joder, pois estaría ben pois facer un programa, pois facer contenido, pois facer tipo podcast ou facer tipo entrevistas á xente, mover un pouquiño máis o rol en galego, porque moita xente non se decata de que se pode xogar en galego, leva toda a vida xogando en castelán, e se algo non sale en castelán xa pasa a xogar o inglés. Por que non pasar a xogar en outro idioma? Logo tamén está o proxecto que foi a nosa piloto, o de a entrevista con Rolling Languages, de Jesma Stupe, que o seu servidor de Discord é xusto para aprender idiomas xogando o rol. Entón, eles tiveron esa idea que eu tamén tiña aí no background durante bastante tempo, xunto co nome, pois como nas túas partidas, enfiouse todo, eu quero, eu tamén, isto porque non o facemos, este non me mola, polo tema, tirando a D&D, o bardo desbardallar, a pregunta en galego, eso, pois tamén para darlle un pouquiño, inda que nós non teñamos un alcance grande, pois darlle a xente voz, porque digamos, o meu punto de vista sempre é que esa persoa que estás falando, inda que el non o pense ou ti mesmo non o estés pensando, tes moito máis que dicir e tes moitas cousas que dicir interesantes para alguén que che pode escoitar. Sí, Porque, era o que falábamos cando me propuxeche pasar por aquí. sí, sempre que falamos de facerlle unha entrevista a alguén que non está moi acostumado a entrevista, o primeiro que nos di é eu que che vou dicir. Pero son miles de cousas, o sea, todos levamos a nosa creatividade dentro, as túas partidas, no caso de Xerbu de eh, a creación do espazo de Irmandades de Dado, no caso de Jessel tamén a súa comunidade, no caso de dos convidados os que son historiadores ou investigaron moito na historia de Galiza para o programa o programa anterior das festividades de Carnaval ou Antroido, entón, pois moita xente. Así foi un pouco como xurdiu, e hai tamén pois, máis contenidos como o primeiro que se publicou, que foi a Mesa Redonda, que publicou hechos sobre como a nosa mitoloxía galega xurde no Sí, rol. O é sea, verdade, sí. foi un río de ideas, un río de temas, de isto está interesante, isto está divertido, quitándolle un pouco o ferro, tirar para adiante. Sí, sí, e que ademais creo que isto tamén o falamos. Con unha persoa, se vas facer unha entrevista a alguén que dirixe rol, por pouco que escriba esa persoa cousas orixinais ou que sexa esa persoa, se é unha persoa que é máster, que é director, é un diseñador, basicamente. Ten que tomar decisións de deseño constantemente, se xoga de maneira un pouco constante. Entón sempre vai ter cousas que dicir. E un xogador tamén, ao final, este é un espacio, ou seja, un hobby como moi creativo, no que ao final participa xente eso, que é creativa e que sempre vai ter cousas que dicir sobre o tema, basicamente. Sí, é un hobby que, a verdad, quítache moito a pereza mental, que aumente tamén é un músculo, como decías ti. Calquera persona pois, que lle guste ler, que lle guste ver series, que sempre esta típica xente que está teorizando na serie vai pasar isto, Sí, tal, sí, outro, claro. por que non dar o salto a ter a túa propia fantasía, o teu propio personaxe cuns E que ademais compañeiros? é iso, é desas, porque hai moita xente que se cree que o tema de crear é que como que as ideas veñen da nada e non sei que. Non é así, ao final as cousas orixinais, entre comillas, veñen de coller esta idea de aquí, este libro que vi que me gustou, voulle mangar isto. Este libro que
este capítulo que van a non sei que sitio, pois vou no chorizar tal cual e vou no mezclar co que xa tiña, e é así como nacen as cousas, e ao final todos vemos series, todos lemos libros, todos temos cousas que nos gustan, que non nos gustan, e, e, e con eso é como se crean cousas. Eu é como creo as miñas aventuras. Teño unha idea de ver non sei que cousa, collo esa idea, despois mezclo con outra, e xa está, se ha hecho unha cousa original, entre comillas. Sí, e moitas veces cando das cun bo grupo, que pasa moitísimas veces, e che siguen a onda, están no teu rollo, moitas veces é divertido, adáptaste, é un recordo, a verdade, dos que marcan. Eu teño unha pregunta. Eh, ti dirixiche algunha vez? Non, nestes días estou preparando a inauguración como director, fixemos a sesión cero e, bueno, como a xente tiña un pouco que marchar e non estaban de todo seguros de decidir como se coñecían as súas personaxes, fixemos unha escena improvisada de taberna, en plan coñecéndose, pero, bueno, é a primeira vez que... Ou seja, que vas dar o salto. Sí, ese salto do que non hai volta atrás, como E, decías. e tes os nervios dos que falábamos antes. Na previa de dirixir, a verdad que tiven nervios casi como dunha partida normal, como antes de xogar, porque ademais son xente coa que teño bastante confianza, dous dos xogadores. Iso Eu é a verdad que propuxen na ponte destes días que foi festivo, e, e apuntarse dous, o sea, o meu máster de toda a vida, é un rapaz que coñezo tamén de internet, e outro rapaz que está nunha partida deste máster, e sí que non o coñecía, pero unha vez empezando, na propia improvisación, o sea, que é o que me decía, pois este rapaz que non coñecía ten moita experiencia en D&D. O sea, é o típico xogador que te exixe, que che di, non, é que eu quero facer unha variante desta norma de ter, Mm. de ter, pero ademais foi moi curioso, porque é un clérigo, un crego de D&D, e me dixo, no, porque quere facer que sea un clérigo, pero baseado na diosa Gestia, que é da antigua Roma e tal, e quero poder invocar un animal, pero que o animal sexa unha vaca. E dixo, este home tiña que ser galego, porque ir por aí con vaca adiante tiña que ser galego. Guau, E, joder, boa idea. E nada, ao final comezamos a improvisar porque decían, no, é que de o que eu che podo coñecer a ti, ou de que che podo coñecer a tal. Ou que che decía, pois sin sistema ningún, dixen, facedme unha tirada de 20. Un sacou unha tirada máis alta e os outros dous sacaron a mesma. E dixen, mira, pois este que te sacou a tirada máis alta vai ser quen sexa o nexo de unión, e os outros dous coñeceronse á vez. Improvisando un pouco, claro. Nada, aí salimos a improvisar, puxenlle unha escena de taberna, porque eu, ainda que non dixen nunca, sí que teño como algunha idea así pequena, algunha escena, algunha taberna, algún sitio, máis Mm. como unha semente que se pode, un adón que podes meter noutra partida, Sí. máis que embarcarme nunha campaña completa, que eso para min está fora completamente da miña man. Bueno, non te creas, ou seja, é o que falábamos, ti se empezas, se tes unha semente, como decías, e comezas con esa semente, e dai deixas que os xogadores tiren un pouco por onde lles saia, sempre podes andar tirando e sacar de aí, podes sacar unha campaña, eu creo. Que a min o que me gustaría ter, para unha base de creación, tamén aproveito e devolvoche un pouco a pelota da pregunta, que me parece fascinante, porque dixeches no principio desta entrevista que comezaches porque ti dibuxas e dibuxabas mapas. Sí. Que me parece a min unha ferramenta, digamos, o sea, ter Bueno, o teu mapa, as túas cidades aquí, o teu laguiño alá, a costa do outro lado, e aí xa podes empezar a tirar e imaginar que xente vive aquí, ou que xente... sí, Como é? é como unha maneira de estimular un pouco a imaginación. Si que é certo que igual o tema do mapa
eres moi meticuloso, se che gusta facer mapas, se o tomas como un hobby tamén, se convierte nun hobby en sí mismo, aparte do rol, que corres o perigo de detallar moito todo. E despois, á hora do que che falaba, de improvisar as tramas, de deixar que os xogadores un pouco vayan por donde queiran, que saia un pouco, digamos, de forma natural, sí que che restringe un pouco. Entonces, hai que andar un pouco con cuidado de non pasarse detallando as cousas. Pero sí, sí, no meu caso foi como non é que eu xa debuxara mapas de antes, ou seja, eu empecé a xogar e a raíz deso dixen, vou probar a facer un mapiña, e a partir de aí como que se me deu, pero sí que foi como un extra para animarme a dirixir, e non é que eu sexa debuxante nin nada, eu facía os meus monigotes no instituto e, e despois tuve unha temporada que deixei de debuxar, despois retomei, no, e pouquiño despois foi cando comecei a xogar a rol e a facer mapas, ou seja que calquera pode facer ese tipo de cousas. É un pouco o que o que digo moitas veces, sobre todo en conversacións relacionadas coa inteligencia artificial, estas imaxes que se están creando agora e tal. Non fai falta ser un artista, ni sequera fai falta debuxar ben. E ademais é a mesma mentalidade que teño coas miñas aventuras. Non fai falta que escribas ben, non fai falta que sepas maquetar ben. Simplemente lánzate a facer algo de forma creativa e igual nun futuro che sai ben. Pero esa cousa sempre vai ter un valor en sí mismo e che vai axudar a facer outras cousas, como no rol. Digo un pouco para se alguén está vendo isto e non se acaba de animar a pues, eso mismo, a xogar a rol, a debuxar mapas, a debuxar no seu conxunto. Eu creo que o importante é simplemente facelo, non o penses moito e non te frustres porque non fagas unha obra maestra ao principio. Sí, isto, pois sempre hai, moitas veces somos o noso pior enemigo e, bueno, preguntabas antes tamén pois polo programa e tal, e o que falamos nós pois un pouco nas reunións e demais, isto tamén, pois animar a xente que xoga rol, animar a xente que pense que se pode xogar en galego, que dar ferramentas, dar ideas, como por exemplo no programa do Entroido, pois, oye, como se pode adaptar as nosas costumes do noso Entroido, como na mesa redonda, a nosa fantasía, o noso imaginario galego. Sempre ti preguntas por un galego na península e sempre che van dicir, ai, os das meigas. Pois sempre temos unha cultura moi rica que se deixa perder e se pode aproveitar moito pois en partida, tirar de aí ou o propio humor, a retranca típica de nós como galegos, é un humor digamos común que a min pásame cando coincido con unha persona que é galega ou que ten entornos galegos dentro da partida ou dentro dun grupo de amigos, pois sempre temos un humor que como que Un pouco que encaixa. conectas, Sí. sí, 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 é certo, eso é verdade. E eso, pois un pouco darlle as ferramentas a xente que dé o salto, que se sea consciente de que se pode xogar activamente no seu idioma, Mm. bueno, incluso quen queira aprender un idioma novo, que o rol é unha ferramenta pois que che sumerxe nunha situación na que podes falar realmente o idioma como se foses outra persona. Entón, todo o que sexa dar ferramentas, dar voz ao galego, dar ideas da nosa cultura, da nosa literatura, incluso, como pasou na entrevista de Irmandades do Dado, que saliu o tema de que moito tiras de Galicia, tiras de típicos, empezas a mirar cara atrás. Cara unha fantasía, cara a Idade Media, e nunha xuntanza que estiveron eles de rol, pois o cartel fora un mecha feito en Galicia, nos hosteleiros galegos. E por que en Galicia sempre tiramos a mirar o antigo e non hai unha versión futurista de Futurista, Galicia? de ciencia ficción. Sí, de ciencia ficción, de mechas, de robots, de futuro, de día. Sempre tiramos tíranos moito o noso pasado. Sí, está como
como moi pouco explotado, quizás polo que dicíamos ao principio de iso da sensación de que cando creas algo en galego que se vai quedar nun nicho moi pequeno, pero é que temos unha cultura que se podía que vale para un montón de cousas, non simplemente para facer fantasía medieval, entre comillas. Sí, hai moitas cousas, por exemplo, falábamos outro día, eu teño unha ambientación que coñecín, que eu pensei que era bastante máis coñecida, a de Steam States, que é feita en España, e cando falas, casi sempre acabo falando desa ambientación, e outro día estuve nun mercadillo polo tema da Feria do Libro, e había unha muller que estaba eh, co seu libro de rol que escribiron ela máis un compañeiro. Mm. E acabas falando, no, porque Steam States, ai, sí, esta sóname, pero ahora non me acorda e tal. Sí, é unha ambientación tipo, pois, como a peli de Wild Wild West, steampunk co tema temático do oeste. Ti preguntas e o 90% da xente lle gusta, sentiu algo, gusta esa ambientación, viu a serie de Westworld, pero cando se lanzou ese libro non había público. A xente non o probou. Sí, eu penso que, bueno, é outro melón que se pode abrir, que mm, o tema do rol, bueno, agora está como moi máis diversificado e tal, pero sí que é certo que o tema da fantasía medieval como que Domina. é a maior parte do pastel e a xente entra ao rol pensando o que decíamos en D&D, fantasía medieval, dragóns, non sei que. E Cabaleiros, espadas. a min personalmente é o que máis me chama, pero eso non significa que non poida haber outras cousas, hai moitísimas posibilidades e en vez de diversificarse un pouco a cousa, parece que a xente como que intenta reinventar a roda, facer outra cousa distinta, pero de fantasía medieval, sempre fantasía medieval. E ao final hai moitas cousas por explorar. E aínda que collas pois eso, por exemplo, o tema do steampunk con un pouco temática do oeste podese facer de mil maneiras, ao final podes cambiar un montón de cousas. Ao final podería haber un montón de cousas que non se están facendo porque, bueno, pues porque está esa idea de que o rol é fantasía medieval e xa está, pero bueno. Sí, ao final é o máis generalizado, máis mainstream que se diría, pero, por exemplo, a bote pronto, ves que alguna persona pode dicir, ti imagina que mas non é tan loucura, non? Os romanos estiveron nas médulas sacando ouro. Imagina que eso fora un pouco máis tarde, a búsqueda, a febre do ouro sucedese na Galiza. Como sería a xente? Como andarían aquí o sheriff de pueblo, Sí, estrella? Porque nada máis é unha cousa que casa bastante. Podes un pouco meter a- como que polo menos para mí pareceme que a idiosincrasia que había un pouco das aldeas co tema dos povos un pouco digamos illados do oeste e tal, podese facer aí unha cousa bastante guapa. sí, ao final o que decíamos, se ter unha semente e as ganas de tirar pa diante, eu Mm, acho que ao final, a idea máis tola que se che ocurra pode servir para facer unha cousa que ao final sexa boa, vamos, que valla a pena. sí, porque fai pouco falábamos cuns amigos polo tema de videoxogos, porque moita xente pois que xogamos ao rol tamén participamos en videoxogos ou Mm. estas temáticas ou xogos de mesa, sempre van moito da man. Fai non moito saliu un videoxogo baseado na cultura de Nova Orleans, esta cultura típica como de vudú, como de fantasías ao redor dos monstruos que poden salir dun pantano ou Penso que sei o xogo que di, sí. sí, creo que Soul of Midnight ou unha cousa Hai así. un par de semanas ou un mes ou así que saleu, non? Sí, sí, saliu un pouquiño e tal. É como
unha das fantasías que sempre está aí, pero asocias ao vudú ou a América, esta zona de inmigrantes de África, pero claro, é unha fantasía que sale de outro continente, non é propia da lá, pero sempre Sí, están como, sempre vas ao típico da fantasía medieval. A min tamén personalmente gusta moito, pero hai cousas de aí que se poden sacar e facer maravillas. O sea, tanto sí. na fantasía galega, tanto na fantasía do vudú, tanto na fantasía das propias fantasías que non coñeceremos, por exemplo, de Asia ou... Bueno, de Asia tamén hai moita moda. Ou de África ou... Sí, temos como que ademais de ter ese foco posto na fantasía medieval, como que somos moi eurocentristas, digamos. E o tema de Asia sí que parece que están empezando un pouco a salir adiante e tal, pero sí, hai un montón de culturas que se poderían facer cousas guapísimas e que non tampouco se fai moita cousa ou non se coñece, pois por iso. Como que estamos aí centrados sempre no mismo. E aí para cerrar un pouco, rematar un pouco, cerrar o ciclo desta episodio ou entrevista, que pregunta lle deixarías á nosa próxima víctima, digo, convidado, sempre me escapa que este no teu lugar. Uh, xa que falábamos de NPCs estrambóticos e que chamen a atención e tal, pois que intenten un pouco recordar que NPC co que se topou pois, lle chamou máis a atención ou non tanto que lle chamou a atención como que NPC dos que se atopou na súa historia como xogador e xogadora de rol eh, era máis estrambótico, máis tolo, máis fora de Out of the lugar, box. digamos. Pues nada, encantados de que teñas este tempo para estar con nós, de compartir a túa experiencia, as túas aventuras, que desde aquí particularmente invito a todo aquel que teña unha pouquiña gana de xogar ou de xogar en galego, de vir por o servidor, de aproveitar cando el publique ou de ler no seu itch as aventuras, recomendadísimo desde a nosa parte a fantasía de Sergio. Moitas gracias a vos por invitarme e a verdade é que estades facendo un traballo estupendo co programa este. Pues nada, moitísimas gracias de novo. Cerramos hasta aquí. Vémonos no Día das Letras Galegas co programa especial das compañeiras de Sezupe. Nada, agardamos vervos por aquí. Hasta a próxima, unha aperta. Chao.